Son Xosé Constenla, son cantautor. Queremos animarvos a participar no meu próximo proxecto. Eu xa vin caer a uns cantos entre berros, laios e desamparos, os que lle dicían que a vida non era cruel, agora roubanlles até o fel. Son homes e mulleres que cheiran a cartón, que venden a súa vida por ver sair ao sol. Quen son eses fillos? En que escola